Que tal, señoras e señores? Son as 6:35 da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Xa saben vostedes que as receitas é cousa vosa. Da xente que está na casa, que mandades todas as semanas receitas. Pero os cociñeiros, atención que temos un que empeza hoxe. Os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor. Begoña e hoxe, Anxo Trives. Un aplauso para eles. Puño, puño, puño. Epa! Dicía eu que empeza hoxe con nós Anxo Trives, que un día chamou por teléfono. E hoxe está aquí, Anxo, que tal, como estás? Boas tardes, aquí, encantado. Encantado de estar. Encantado de la vida. Anxo, digo Anxo Trives, porque é do Hostal La Viuda en Trives, que é un lugar fantástico e maravilloso, ou non? Sí, claro, home, por Vas supuesto. facendo sempre patria por aí adiante. Trives, o fin do mundo, sempre. O fin do... non hai nada máis arriba, non hai nada máis arriba que Trives. Nada, Os que nada. queiran saber onde está Xulio, estaredes preguntando, onde está? Onde está Xulio? Pois onde cree a xente que está? Está de vacacións outra vez. Outra vez. Nós aquí traballando, levantando a televisión, e el de vacacións. Pero bueno, xa volve pasado mañá, non vos preocupedes que vai volver. Begoña, ti como estás? Eu estou de maravilla, aquí. Xa te veixo, Outra vez. máis contento. Esta semana non perdiche a dirección do coche. Nada, esta semana estou de maravilla. Estás ben? Sí, sacaron un meigallo xa. Frotácheste con algo, non? Sí, Pa quitar. con uns allos. Bueno, pois, señoras e señores, imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que trae Elena de Salceda de Caselas. Hola, son Elena de Salceda de Caselas e quero vos dar a miña receta de polo de corral con setas. E adobo o polo e logo rostrimos e añado a cebola, condimentamos con un pouquiño de pimienta, sal e noz moscada e unha puntiña de loureiro e viño blanco. E deixa así facer un rato hasta que añado un pouquiño de agua e añado as setas. Despois añado unhas patatas fritas e nos gusta moito, queda moi rico. A ver como vos sale. Hai polo con cogumelos. E fixadevos aquí que temos madeira, se non me equivoco, de carballo. De carballo, Non? galego. De carballo galego, de carballo de tris, porque esta madeira, estes cogumelos que hai por aquí, trouxo Sanxo. Home, Fuches eli... buscar. Bueno, son parte... Ao final, un día tomando uns vasos cunha amiga, dixo, non sei que facer. Digo, pois, aí agora están os shiitakes e tal. Dice, pois, mañá hai unha reunión non sei onde, alá foi. Según veu, xa lle dixo o da leña, traime un trailer de leña. E xa se puxa... A leña xa traía os itaques, xa. No, este hai que facer os buratos, mira, aquí vedes os buratiños de onde sale. Amigo, ves? E de aí inocula. Amigo, ves? O sea, que Baños. na madeira, por dicirlo así, plantados os itaques. Eso mismo. Moi ben. Son- O sea, sodes terra de moito cogumelo, entendo. Somos terra de todo. Bueno, como está, É bica. Elena de Salceda propoñía polo con cogumelos e ti que vas facer? Eu vou facer un guiso de polo con shiitake e con boletos. O sea, con cogumelos. Cogumelos, sí, sí. Vas pola guía, non? Polo que dixo ela. Pola cociña tradicional, que é o meu. Cociña tradicional. E a ver que trae hoxe Begoña. Nada, eu vou facer uns roliños de peituga de polo. Eu vou facer tamén polo e cogumelos, pero diferente. O sea, que non Un pouquiño diferente. Vas facer o que ven sendo de Xulio, non? Sí, O vou facer contrario. unha cousa... Vou facer uns roliños de peituga, vámonos empanar para que queden así moi crujientes e vámonos rechear con queixo da tua zona. Oh, maravilloso, porque se hai algo máis alto que Trives é a Arzúa. Bueno, depois está Ríos. Bueno, pois veña, a cociñar, que a Vamos xente allá. na casa quere Moi cociñar. ben. Vamos con Anxo primeiramente, veña. Anxo Trives, Mira, De toda a vida. un guiso intú que cheo de sabor, non? Con moito Home. sabor a terra, non? Sabor a Sabor Galicia. a rural, o a rural profundo. Así me gusta. Como se empeza un guiso? Como comezamos un Aceite guiso? de oliva, Ajá. e vamos a dorar o polo, Vale. e que este ben duradiño, para que agarre no fondo e despois solte un color marrón oscuro. Ah, vale. Para que non... A mí gustan os guisos que tiren ao tono, a terra. Que no color xa, mismamente, xa no Claro, color. claro. Vou contar unha anécdota que con Anxo, que teño con Anxo, que un día fun comer ao seu restaurante, ao hostal, además estaba grabando un programa tamén para a Televisión Sí. de Galicia, entón púxome 780 kilos de comida. O sea, puxo ali comida como se fose miña aboa. Eu empecé a comer, farteime literalmente de comer, e desde ese día chámame medio home, porque para él como pouco. E sigues comendo pouco. Non como pouco, Anxo. Sí, home, sí, pero... Non me digas que como pouco. Xa, como moito, o que pasa é que ti comes moito máis que a min. Medio home, medio home. Veña, primeiro marcamos o polo, non Vamos a, sí, entendo. que se dore un pelín e vamos ir picando as verduras. Vale. Vamos a botar puerro, cebola, pemento,
castañas. As castañas están hidratándose. Ah, porque son deshidratadas as castañas. Son secas. Son secas. Son castaña seca. Que facemos? Igual como se foran uns garbanzos ou unhas papas. Hidratámolas. A ver, para que vexe a xente na casa, deixe ver. Podelas comer que están cojonudas. Fixadevos as castañas que temos aquí na casa, que estas castañas agora mesmo están secas. Entón hai que hidratalas como se fosen papas ou calquera legume, non? Sí. Perfecto. E son de Manzaneda. E son de Manzaneda. Home. Non son de Trives. Bueno, a terra da miña mãe, Son da Manzaneda. terra de Tonai. Bueno, por certo, a xente que está na casa xa sabe que pode chamar ao Volta Escoprata. Podedes chamar ao programa, podedes comentar todo o que queirades. Tedes aí o teléfono 664-483-419. Chamades, comentades como facedes as vossas receitas de polo. Utilizades cogomelos, sí, non. E recordade que imos repartir cartiños como todos os días da semana. 50 euros dunha vez e 50 de outro. Moi atentos ao Volta Escoprata. Ben, marcamos. Salta. A seu lado. Igual lle diches moito lume. Igual lle diches moito lume. O lume nunca é demais. Bueno, pois ti vai marcando aí o vou con Begoña. Veña. Dalle. A ver, Bego, contame ti. E que estou facendo o recheo da miña peituga. Vale, vamos a facer rechea con queixo de arzúa, xamón e champiñón portobelo, que é este. É o champiñón que é así marronciño. A ver, Se lle sacas un cacho xa é blanco, pero é marrón. Vale. Que lo sepas. Por que tes un chiste para todas as cousas da comida? Eu son así. Eu non che... Non os teño preparados, sáleme no momento. Que vou facer? Vale. E teño aquí allo, cebola e un poquinho de aceite de oliva. Vamos a botar xa un poquinho de sal, porque así a cebola apuronos un poquinho máis. Sí, porque se fai antes, non? Sí, É que falábamos antes. outro día, non? Sí. Se lle botas o sal, pois Chámase exudar. Exudar. Sí. Non sudar, o doble, non? Exudar. Exudar. Eso. Vale. E agora vamos a botar xa o cogumelo. Moi ben, pois vendo Xa vai como están facendo. marchando os dous cociñeiros, creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada do día de hoxe, que pase, por favor, Elena, de Salceda de Caselas. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Elena, benvida. Que tal, como estás? Todos. Como estás? Estás ben? Perfectamente. Así que é de Salceda. Boa terra, Salceda, eh? Sí, por cierto, boa terra. Por certo tamén. É boa xente. É boa xente. Sí, sí, E ali sí, sodes sí. moito de cociñar con cogumelo. E, bueno, sí, pero... Ti máis que o non- resto. Hai cada un na súa casa O que faja o que queira. o que queira. Bueno. Ali máis tradicional os callos. Os callos non son de ali. Hombre. Vamos ver a Begoña, a ver que fai. É onde se fan os mellores callos, Arrímate, ponte aquí, ponte aquí. Poñeme aquí, así. Bueno, Hola. os mellores que tal? callos. Pois eu estou facendo recheo das peitugas. Vou facer unha peituga rechea así finiña, que vai rechea cunha parte destes cogumelos e cos outros vamos facer un poquinho de salsiña. Para poñela. Que son boletos, non? É portobelo. Ah, é vale. champiñón. Como os conozco moito, pois... Sabes Eu que sí. pasa? É que sí. Begoña non che Son fixo comerciales. caso. Non vai facer a receita que fixeches ti. Non, Non. Pero vai che encantar. pero vai facer outra, a mellor Home, máis... queremos que este boa. Queremos Moi que este boa. boa, sí, sí. Pero bueno. Moi ben. Así tamén... Ves que ven Salteadiños. unha recenda? E agora vamos moi poñer ben. xa cas peitugas. Que vas facer cas peitugas? Vou abrilas Vas así, filetear? finiñas así. Isto, por exemplo, eu fago yo de aquí, teño práctica, pero Sei de en que tes cualquera en cualquera carnicería de confianza ou así, Ah, xa sí. podes comprar Sí. fileteadas. Claro, porque ti vas facer os rolos. Entón, para facer os rolos entendo que tens que filetear a peituga. Sí. Isto chamanlle flamenquines en Córdoba. Ajá. E ti aquí chamaslle roliños, Roliños. Roliños. En Ríos chamas en roliños. en Ríos. E se Sí. chegas a Ríos e dis que vas facer flamenquines? Non che entende naide. Son roliños. Roliños de Ríos. Exactamente. Roliños de Ríos. Entón facémola así, Vale. finiña, que depois o que vamos a facer é facer unhos rollitos co recheo. Ala, que maravilla, Aí vai. Que maravilla. Bueno, pois, Elena, vamos dar un vistazo e a botar un vistazo e a Anxo, a ver que fai el. Isto feito un Ah. El sí que está facendo un guiso. Sí. El deixouse levar por ti. Vaya, bueno. Tamén o que sei facer. Bueno, non hace só iso. Sei moito máis. Entón, marcáchelo o polo, retiráchelo o polo, e ahora aí vexo que botaches pemento, porro, que máis Puerro, botaches? vou botar zanahoria. Vale, cenoura tamén. E a cebola gusta botarlle ao final de todo. Por qué? Porque vai soltar moita auga e vai arrancar os... Vai como encharcar un pouco. Sí, que se dore isto, e se se dora, vai quedar un guiso con máis color. A ti gusta o color, verdad? Color, sí. Eres pesado co color, Oh. verdad? Sí. Ti que queres que o guiso sexa marrón terra, non? Pero tamén vais a ver.
Tamén vais a ver, pero vai ser marrón terra. Sí, por suposto, que sea un fondo como Dios manda. Vale. Entón, agora simplemente isto que se vaya dourando aí, non? Sí, que se dore na 2 minutiños, e despois añadimos a cebola e o polo. Moi ben, que Casi ves que, bueno, está pouco agarrado, pero que este sempre ben dorado. O rapaz sabe, verdade? Sabe que sí. Mira, Que sí. Elena, vouche pedir unha cousiña. Tesme que dicir, bótate un pouquiño para diante, e tesme que dicir cal crees que está mellor dos dous. Con cal quedarías ti así agora a simple vista? Si tiveres que escoller un, te imaginas, estás facendo o menú da tua boda e tens que escoller un ou outro. Como eu. Non hai máis. Está o do restaurante agora mesmo dicindo, teño 700 noivas e noivos detrás para escoller. Os dous non se poden pedir, Non, non? ou un ou outro. Pois non sei, é que os dous... Siguiente, xa che quitaron o turno. Quitaron o turno. Non sei agora por de que han decidido. Non pasa nada, podes ir pensar ali, a cadeira de pensar. Os dous creo que van a ter moi bon fin. Pues dámoslle un aplauso a Elena que está con nós, hoxe en Salceda de Caselas. Vai para lá, por favor. Un aplauso para ela. Vamos con Begoña, que creo que vai a enrolar. No, creo non, está enrolando. Estou enrolando xa. Vamos a meter un... Mira, Roliños que levan que? vouche facer outro, así para que Veña, vexes. contame que levan os roliños. Mira, aí que está a peituga, fixenlle así un pouquiño co tenedor, Pa que? para que quede máis jugosa, porque a peituga moitas veces Vale, quédase truco de menos. Begoña, truco de Begoña. Picar a peituga para que quede máis xugosa. Picala como pouquiño, picas, sí, picas mira. por exemplo, os criollos, non? Sí, Ou así, e va. os criollos nos pico. Eu sí, non... Non sei, o que nos diga a xente da casa, eu cando fago churrasco o criollo pico. Pícalo, Sí. no horno. Bueno, pues vos seredes así. Aí Eu que vai. sei. Mira, biches. Vale. Botei un pouco de sal, un pouco de pimenta, aí o tes. Salpimentáchelo e despois simplemente a E peituga, enrolleino. o xamón, queixo e os cogumelos. Sí, exacto. Vale. E entendo que o seguinte paso xa é o rebozado. O rebozado, non? sí. Vale. Mira, Sempre hai un... máis duro que outro. Exactamente. Exactamente. Como aprendiches, Sí, é que estou aprendendo cousas maravillosas. Outro día na casa tamén fomos facer uns huevos fritivos e fixen así, pum, e dime, moza, que faz? Acordaches E dixen eu, sempre hai un máis duro que outro. Así, e quedoume con cara de, bueno... Ai, que a xente chama ao programa, a xente quere falar connosco. A ver, Ángela de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Perfectamente. No, Aquí sí, mirando para vos que, bueno, moito se aprende. Claro. Ti, fíxete como reboza Begoña. Ti eres de rebozar igual. Fariña... Ai, ten unha pinta que está facendo Begoña. Sí, non? Vamos alá, mira. Verdad, mira, fariña primeiro. Fariña primeiro, fariña de millo. Vale. Ovo e pan ralado sin gluten. Ah, amiga, o sea, isto vale para todo. Vale para todos. E agora volvo outra vez, despois de facer isto, Vale. volvo outra vez ao ovo e vou aos flocos de millo. Mima, que che parece isto, Ángela? Bu. Esto Te dan ca- ganas de sí. comer. Isto cando este fritido vai ser maravilloso, Ai, vai. eh? Mima, Mira que que pinta bonito ten queda. isto. Sí, sí, sí. Mira, pai, E agora ese igual. moito traballo, porque... No, No, isto nada. a verdade é que non che levou nada a facelo, ten Sí, razón, e Ángela. además cornenos queda bonito, porque ao final emporcan un pouco, pero... Pero é o que lles pero gusta gustalle tamén. moito. Bueno, Ángela, mira, non sei ti desde aí, desde Vigo, como ves a situación? Ti quen crees que pode gañar dos dous? Mira, o que está facendo Anxo ten unha pinta que bueno. Sí, que Pero a morres. min me parece que para min o que está facendo Begoña é moi top. bonito. É top, non? O de Ten Begoña. unha pinta, sí. Bueno, pois Ángela de Vigo aposta por Begoña. Moitísimas grazas, Ángela, por chamarte. Tens que vir un día. gracias. Vente un Moitas día, gracias. No, vente un día. Sí, un día calquera, cando vos quedades, aí vou. Veña, perfecto, un bico enorme. Outro para vos. Chao. Gracias, Imos con chao, Anxo, a chao. ver que nos conta Anxo. A ver, como vas ti? Ben, ó. Ángela non apostaba por ti, eh? No, pero son as mulleres. Que? Tira por elas. Porque como non vai contigo xa é culpa dela, non? Claro. Claro, sí. Claro. Eres ti moi listo, claro. É Hombre, culpa... hai que ir a ganar É sempre. increíble. A ver, A ver, pois botei o polico porque xa estaban as verduras e habrá que botarlle un vaso de viño. home, se viñeches e trixeches viño, pois eu... Pero bueno, espera, botamos un Adiante. pelín de sal primeiro. O viño querelo beber ou botamos? No, votamos. Pois veña, botalle o viño que eu, mentres tanto, voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre as receitas que estamos facendo hoxe, porque castañas e cogumelos acompañan hoxe os pratos dos nosos cociñeiros. Unha aposta segura e moi axeitada para estes días de frío, diría eu. É certo que ata hai 2 días o asunto dos cogumelos non era moi do noso agrado, pero agora case todos fomos probando e xa sabemos que o resultado é excelente.
sabores intensos e salsas deliciosas acompañan cada bocado. E coa castaña, o conto é un pouco parecido. Cocidas, asadas ou crúas son unha maravilla, pero cando nos animamos a dar un paso máis e as incorporamos a guisos ou lambetadas, conseguimos sabores fantásticos e texturas increíbles. E do polo, pois a ver, que vos vou contar? Pois un par de cifras curiosas. Polo visto, é unha das carnes que máis consumimos. Sobre 13 kilogramos de medio ano por persoa. Xa vos digo que pouco me parece co bo que está e co que como eu. E hoxe, máis que nunca, as receitas de vego e de anxo van facer historia, así que atentos ao a voltas co prato. Anxo, evaporaches ou non evaporaches o Está. vinho? Está en proceso. Mira. Sí. Oi, recordo tamén, falando das castañas, recordo un guiso que me deches a probar. De castañas que faste con castañas e touciño, non? É touciño, sí. Eso tamén tamén está... con shiitake. É con shiitake, Sí. É maravilloso. Kilómetro cero, famoso kilómetro cero. Kilómetro cero. Falando de kilómetro cero, ti tiñas uns cogumelos que non sei se tás que ir por eles. Claro. Pois veña, Vamos, venga. Vamos por eles, vamos polos cogumelos. Que mellor hai cousa hai que colleros de aquí. Pero pasaches por aquí e non cheiraches de Begoña. Pero non cheira ben, ou si? Cheira Que non vos maravillosamente. deixo escoller nada da miña mesa. Pero isto é del. Bueno, pero está na miña mesa. Veo van ser cando os corte. Mira. Pero como se cortan? Nada, tixeira, tallo e pa fora. Vale. Eso, Son shiitakes de tribes, para a xente da casa estos son shiitakes de tribes. Entón, tío, que faz é directamente no talo deles. sí, no tallo deles, veste por Cortas. aquí, cortas e pista. E despois aí volven brotar. Non, isto despois hai que volver a inocular. Ah, vale, tens que volver a facer o burato Sí, e volver a poñer semente, non? Entendo isto. Isto fallo a Heli, aquí vale, leva o vale. tema. O sea, a que controla... A que controla é Heli, Ti cortas. sí. Ti cortas e cociñas. Cando me deixa vou ali a collelos e pista. Vale, perfecto. Moi ben, moi ben. Pero bueno, Pero sí que é irán curioso chegando. dos buratos, o que dicías ti dos buratos... Sí, para botarlle para poñerlle a semente. Sí, a semente. Isto solo nacen en troncos mortos. Ah, ten que ser un tronco moto. Claro, isto en troncos vivos non, son setas necrófilas. Ah, o sea, son setas necrófilas. Sí, Vamos sí, continuar, anda, veña. Vai, collo o último que tens que coller e arranca. Que che vai te comer o tempo despois. Malo será. Pasa malo. Ai, Dios mío, que home, eh? Mira, que home. Vámelo. Que home. Sabiduría. E que faz con eles? Limpalos ou... Limpalos, xa a mí non me gusta limpalos porque isto non ten nada. Claro, estar xa ao nacer de aí, claro. Nada, olvídate, isto non leva nada de química, é natural 100%, non son como os que nacen en alpacas, que os alpacas levanlle moito. Ah, amigo. E isto é maravilloso. Produto ao lado da casa, e o que imos facer é cortalos. Claro, digo eu, se eu, por exemplo, na casa non teño os troncos eses, porque eu no piso non vou meter un tronco deses. Podes meter, Entendes? animal de compañía. Sí, home, frotarme ele ali, o tronco, para que decir, se non teño o tronco ese, podo ir ao super e hai, non entendo, non, no mercado. Vai a tribes. Vale, pero se vou ao supermercado ou ao mercado, á plaza da Que Basta. sean ecológicos. Vale, perfecto. Pero sí Eso que os hai. sempre. Sí, Non? por Vale. suposto. E cada día máis. Pero pode ser calquer tipo de, quero dicir, para un guiso, pode ser calquer tipo de cogumelo, non? Sí, mira, aquí temos edulis. Vale. Vale, estos son collidos non tá Son tarde. enormes, eh? A ver como cheiran. Estos son primeras todo. Uau. Este- Que cheiran a terra, o sea, cheiran a... Isto é maravilla. Fixadevos, non? Pero, a ver, xa que o teño ao lado da casa, teño todo o ano, Sí. con que vou cociñar con outra xeque. Ah, non, ten Cosa razón, que non sea faz ben, shiitake. faz ben. Pois veña, colle un par dos que che gusten e cociñar, eu vou con Begoña. Venga, dalle. Vai dando. Vego, esos roliños. Mira que boa pinta teñen. Bueno. E a salsa que estás facendo? Mira que ben chira. Vou che dar un pouco a probar. Sí, por favor. Por favor. Os rolos Mira. mola un montón, porque despois a xente vai Mira. moito ás cadeas de comida rápida. O champiñón portobelo. Entendes? Isto é facilísimo de facer, na casa tardas 10 minutos. Non tardas nada. Champiñón Sí. portobelo, Champiñón portobelo, un pouco de cebola, un pouco de allo e nata. E xa está. Sí. Nata de montar. De cociñar eu non me gusta. A ti gusta máis de montar? Sí. Por que? Pola grasa? Porque non me gusta esa textura que moitas veces trae así moi fuerte, que queda moi máis... Vale. Voulle dar, a ver como está a salsa de Begoña. Prefiero que reduzca. Hoxe non está, Xuli, podes me dar ti a culler? Veña, va. Bueno. Veña, va. Unha por as dúas. Estaba boa, eh? Xa cho dixen. Está rica, eh? Oye, Mira. falando diso, con que tipo de cogumelo
fai Begoña a súa salsa? Portobelo. Con que? Portobelo. 50 euros en xogo, por favor, señoras e señores, comezade a chamar aí ao teléfono do programa con que tipo de cogumelo fai Begoña a súa salsa. Portobelo. É isto de aí. Esta. Isto de aí. Portobelo. Portobelo, Portobelo. Aí Mira. teño o teléfono, 664-48-3419. Ahora vou te enseñar como preparar unhas trompetas. Vale, estas son trompetas dos mortos, son unha trompeta negra. Vale, e o que vamos facer é freílas no aceite hasta que quedan crujientes. Vale. Vale, ves que esta xa queda... Vale, esta tela xa ¿Ves? está Xa como queda así crujiente, sí. Ves? Vale. Quedan moi bonitas e moi ricas porque intensifica moitísimo o sabor. Isto despois espero que valo poñer no prato Bueno, a poñer no maiores, prato, non? sí, claro. Vale, vale. Mira. E os rolos eu entendo que, igual que unha peituga de polo, leva o seu Leva tempo. o seu tempo, claro. Primeiro empecé co aceite un poquinho alto, para que empezara a dourar, para que encostre, E por baixo. e por baixo, para que vaya lentamente, e por volverlle subir para que me quede o final dorado. Gustou unha palabra para que encostre. Sí, gustache. Sí, para que encostre. Explica moi ben o que queres sí. facer co roliño. Que encostre. Que encostre, Encostre que o quede roliño. encostrado, Aí que non está. se salga nada Que dele. non saia. Perfecto. Exacto. No, pero moi ben, a idea é boa, gústame. Sí. Sí, sí. É sinxelo, ben viches que tardei nada. Mira, foi falar dos teus cogumelos, non decimos o nome ahora, Vale. A ver. Hola, que tal, Carme, como estás? Carme. Carme da Estrada. Carme da Estrada non está. Non está Carme da Estrada. Claro, chegoulle o cheiro, chegoulle o olor, e do placer Colgou. desmayouse. Foi así, Veus abaixo, baixoulle a tensión. Vamos con Anxo, mientras tanto, a ver que nos conta. Biches Anxo, a xente chama, e en canto colle o teléfono, cheiralle, dalle un parraque. É así. Bueno, É así. malo será. Bueno, ti andas cas castañas, non? Si andamos a limpar a castaña, porque a castaña sempre leva... Sí. Ten un pelín de... Bueno, estas están prácticamente... Vamos a decir impurezas, como din os cociñeiros, non? Impurezas. Ten un pelín de impureza a castaña. Sí, pero bueno, está cojonuda. Oiches, non faz máis que moverlle a rapaza que pincha as cámaras. Andas movendo as cousas. Pim, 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 pim. Sí, digo, o que vamos a meterse é o shiitake. Vale, o shiitake mínimo, como é unha seta de cultivo, ten que cociñar 15 minutos. Vale. Vale, e a castaña está castaña hidratada, e lévalle, nada, tamén, Pouco. 20 minutos. 15 minutos. Aí vai a tapa, Atención na casa, aí vai a tapa. Non me manches a cociña. Mira, mira. Cheiroulle, Cheirou. Cheiroulle a Carmen, Deste nos conta. A ver se ora está. Carmen, estás aí? Sí. Ves como che cheirou? Ves como che cheirou? Levantouche o ánimo, verdad? Ahora para a cena. Claro, ahora para a cena. A ver, Carmen da Estrada, como estás? Bueno, está un pouquinho fastidiada, pero nada, que non se pode curar. Ah, non me digas eso, Carmen. Xa pensei que era culpa nosa, de repente, No, foi culpa miña. Ah, bueno, pero estás ben, é todo para ben, non? Vas ir para ben? Sí, esperemos que sí. Bueno, vale. Mire, por 50 euriños, con que tipo de cogumelo fai Begoña a súa salsa? Portobelo. 50 euros que marchen para a estrada. 50 euros, xa se nota, eu estou che notando desde aquí outro color, sabes? Outro, xa te vexo ben. Verdad? Sí, cos 50 euros xa te vexo ben, Carmen. Bueno, hai que botar aí os días coa pata no aire, pero bueno. Bueno. Bueno, pois recupérate pronto, vale, Carmen, un bico gigantesco. Graciñas, boas noites. Un bico. Chao, chao. Chao, igualmente. Anxo, que creo que necesitas máxia televisiva. Un poquinho solo. Sí, non? Sí. Canta máxia televisiva necesitas? 20 minutos. 20 minutos sí, facendo, non? O polo leva, faise, sí. 20 minutos. Pois mira, eu vouche dar 20 minutos falando coa xente do público. Vale. Vale? Venga. Veña, vamos alá. A ver que nos conta Elena primeiro. A ver, deixadme pasar por aquí. Hola, que tal? A ver, Elena, como ves as receitas? Ben. Sí? Ti crees que están ben? Sí. Bueno, polo que se ve, Home, non sei. Moi ben. Mira, antes cando Moi chama, ben. antes a señora que chamou antes dixo que ela vía mellor a Begoña. Xe se arriesgou máis que ti. sí, pero bueno, é que para saberlo hai que esperar ao final. Cabo, ti eres lista, como vas probar. Claro. Claro, ti non te arriscas a ver se despois No. tens que cambiar de opinión e despois din, unha vira chaquetas. Eso Claro, tamén. exactamente. Pero bueno, de o que se ve agora, perfecto. Ben, sí? Sí. Yo das castañas, eu tamén non llevo castañas. Ah, botas e ti tamén. Pero nunca aprobei, o sea, o bota de as setas, Sí, sí. con castañas no. Ou setas, Ou ou castañas, castañas. ou sin Ou unha sin cousa nada, de outra. ou sin Sí, nada. sí. E Pero con castañas está moi ben, moi ben. Oiches, e a veciña que tes aquí que lle parecerán as receitas? Pregúntame.
Pregúntelle, eu creo que... Pregúntelle a ela. Hola, buenas. ¿Cómo se llama? Lucía. Lucía, ¿de dónde es? Antes de todo hay que presentarse. de Salceda, de donde De Salceda voy. tamén. Home, Vale, claro. vamos a ver, Lucía de Salceda. A ver, contame que che parecen as receitas. A mí as dúas están maravillosas, pero eu vou polo de polo. Vas por anxo? Sí, vou por ancho. Porque eres máis de guiso ti, non? Sí, me gusta máis o polo así, inteiriño. Gústame ver os trozos dereitos. Os trozos dereitos, sí. Eu come... A ver, cada begoña cada un poseo, cada un begoña poseo. ten Moi que ben, estar moi ben. buena, Bueno, pero mellor con ancho. Con ancho quédame mellor con ancho. Moi ben, pois un aplauso para o público que temos hoxe connosco aquí no Voltas co Prato. Vamos con Begoña, veña. Vamos con Begoña. Por aquí, por aquí. Vamos buscar a Begoña. A ver, Begoña, hai que empratar, non? Xa estamos, sí. Sí. Mi mai, que os rolliños eses, cuidado, Pero, bicho, Lucía de Salcedo non vai contigo. Que lle vas a facer? Por suerte, ela non proba. Bueno, Bueno. dámoslle de probar despois, a ver que Sí, home, parece. sí. A ver, en plata hai ca salsiña, que maravilla. Poñemos a salsiña aí dun lado. Fixadevos, salsa de portobelo espectacular que fixo hoxe Begoña no Voltas co Prato e eses roliños tamén. Ahora vamos a poñer unha ensaladiña así fresquiña. Queixo de arzúa e o... E o portobelo dentro tamén. Tamén portobelo, vale. Sí, e agora temos aí que o rollito que vamos facer é cortar un pouquiño. Vale. Así. Hola. Mira que boa pinta ten. Hola. Aí. Fixadevos que rolos, Fixadevos que Así. maravilla. Aí vai, mira que bonitos quedaron. Moi ben. Un Así. aplauso para Begoña, do Voltas co Prato e cociñando. Que maravilla. Atención. E a ver que fai Anxo. Ti que, falta xa algo? Está acabando de facer maxia. Sí? Ah, ainda ten que acabar de facer máis. Está 2 minutos. En 2 minutos? Nada, menos Oiche. de 2 minutos. Escoita, pois xa podes apurar, porque estamos de hora galega que queren entrar ahora, eles, Venga, vale. Así que... Espera que teño que roubar unha Vamos, cuchara. Elena, vente por aquí, vente con nós, vamos probar, veña. Vamos chamar a Elena, a ver se lle chegou a hora de probar. Ahora sí que ven, Vente por aquí, complicado. vente por aquí, ponte aquí, anda. Ahora sí que... Ponte aquí. Porque os dous... Aquí. Porque os dous, Ai, o aspecto é maravilloso, Que Mira, fixadevos como está colocando Anxo Trives aí o seu guisiño. Ves? Ole. Moi ben, Óvelo. Que albahaca. Bueno, Morada, é da Estrada. gustaban os guisos que tivesen aí É que antes agarrado o se sabor, bonita, non? pero despois, Que tivesen a cor da túa terra. Home, Eso é o que querías. a castaña, o A shiitake. castaña, o shiitake, o polo marcadiño, despois deixouno facer aí. Moi ben, e despois moita verdura tamén. Sempre, sí. Os guisos son todos de verdura. Moi ben, que maravilla. E agora por que lle das voltillas así? Para coller marrón. Para coller marrón. Para coller marrón, mira, fixadevos, para coller marrón, Sí, porque Sí. o aceitiño de arriba... Oiches, xa podes apurar que Begoña xa rematou. Xa estou, home. Está mirando para ti, Está mirando para ti. Esta piel, que está Veña, fea. vamos alá, por 50 euros. Que tipo de cogumelos usa Anxo na súa receita? Que era? Shiitake. O que? Shiitake. 50 euros en xogo, comezado a chamar ao Voltas co Prato. Que tipo de cogumelos usa Anxo? Leva, por favor, Anxo, o teu prato para ali. E vamos para lá. Ahora sí. E quédate aquí. Elena de Salceda de Caselas, chegou o gran momento, o Un momento gran máis momento. importante da túa vida. Por favor, Pois todo é importante, sí. É moi importante, É moi importante. Sen presa, pero sin pausa, tens que probar as dúas receitas. Adiante, cando queiras. Vamos ver. Tens que ir probando. Eu, mentras tanto, creo que vou ter que repartir cartos. Onde vas? Ah, pois ti reparte a apagar o cartos. lume. Vale, moi ben. Veña, vamos alá. Hola, Pepe. Hola, Que tal, como estás? muy bien. Estás ben? Sí. Estoy muy mayor, pero muy bien. Para vir estás moi ben. Oiches, ainda non te invitei a xa queres vir. Pero bueno, non pasa nada. Se queres vir, eu mando un taxi por ti, Ay, no, No. no. Nada. Vale, pues mira, por 50 euros, vamos alá. Que tipo de cogumelos utilizou Anxo na súa receita? ¿Qué tipo de cogumelo? Sí, que tipo de cogumelos utilizou Anxo Trives na súa receita? Pues yo sé que hizo polo, shiitake Como? e castaña. Pero que lle botou? Que cogumelo lle botou? Dixéchelo agora. Espera. Pues espera, que queres que espere? Que me acaba o programa. Se xo dixéchelo antes. A ver, polo, que máis? Polo, shiitake. Shiitake, xa me vale. Shiitake. 50 euros, ai que susto levei. Moitísimas grazas por chamar, un bico gigantesco. Vale. Veña, chao.
Vamos alá. Elena de Salceda de Caselas, a tensión é máxima, está todo o mundo pensando en ti. Elena, tes unha cara de que che gustou moito, pero espera, quen gaña? Delicioso. Pero espera. Pero creo que vou votar Con quen? polo polo. Anxo Tribes! Chegada en Cher! A primeira vez que ven. Anxo Tribes. Elena, moitísimas grazas por acompañarnos, Pasáchelo ben? Bueno, genial. Sí? Por nós encantadísimos de que viñeras. Vémonos a próxima vez, vale? Vale. Señoras, señores, nós marchamos. Mañán hai máis a voltas co prato, máis quen anda aí. Quedan coa actualidade, quedan con Hora Galega. Chao, ata mañá.